As últimas 24 horas deixan un bo balance da pandemia na comarca do Salnés. A área sanitaria informou que dos 170 positivos de onte, hoxe hai 153. Son 17 casos activos menos que representan baixadas en prácticamente todos os concellos da comarca. Só o Grove rexistra un caso a maiores pasando dos 5 de onte aos 6 de hoxe. Hai ademais 12 persoas que están en seguimento. A Illa e Ribadumia teñen o mesmo número de positivos, pasando dos 5 aos 4. En Meaño non houbo cambios nas últimas 24 horas, manténdose os 7 casos activos. O maior número de contaxiados segue a rexistrarse en Vilagarcía. 8 veciños recibiron a alta e coñeceuse un positivo máis, polo que o balance pasa dos 58 de onte aos 51. En Sanxenxo mantéñense os 27 positivos, cunha alta e un novo contaxio. Ademais, hai 44 persoas en seguimento. En Cambados están controlando a evolución de 47 veciños, pero polo de momento son 21 positivos, despois de rexistrar 3 altas. En Vilanova foron 4 persoas as curadas, pasando dos 23 casos activos aos 19 na xornada de hoxe, con 40 en seguimento. Finalmente, en Meis o balance tamén foi positivo. 2 altas baixan os positivos ata os 14, con 28 persoas en seguimento. Estas boas cifras mudan o calendario de reunións da Comisión de Seguimento da Pandemia na comarca. A toda agora reuníanse os mércores e os venres, un encontro que pasará a ser semanal os martes pola tarde. Hoxe estaba previsto que se reuniran para avaliar a situación e as conclusións que se trasladarán mañá aos concellos. De seguir así, non se descarta que se comecen a levantar as restriccións que agora mesmo están activas en Meis, Sanxenxo, Cambados, Vilanova e Vilagarcía.